Llamafile ofrece unha maneira sinxela de executar grandes modelos de linguaxe na túa propia máquina. Llamafile é o último proxecto de Mozilla destinado a simplificar a distribución e execución dos grandes modelos de linguaxe. Unha ferramenta que pode transformar os pesos complexos dos modelos en arquivos facilmente executables, que funcionan en varios sistemas operativos sen necesidade de instalación. Llamafile pode tomar un modelo de aprendizaxe automático en formato GGUF e convertilo nun arquivo executable en diferentes sistemas operativos. As súas características principais son en multiplataforma, funciona en MacOS, Windows, GNU Linux, FreeBSD, OpenBSD e NetBSD, compatible con varias arquitecturas de CPU, aceleración por GPU. Eficiencia e rendemento. Utiliza Tiny Blast para unha aceleración por GPU fluida e optimizacións recentes para un rendemento eficiente en CPU, facendo a IA local máis accesible. Facilidade de uso. Converte os pesos dos modelos en arquivos executables cun só comando, simplificando o desplegamento. Código aberto e impulsado pola comunidade. Licenciado baixo Apache 2.0, promovendo as contribucións da comunidade e melloras continuas. Integración con outras plataformas. Soporta pesos externos, adaptable a diversos casos de uso e compatible con proxectos de IA en plataformas como Hugging Face. Usabilidade e rendemento. Para un procesamento máis rápido, podes usar a GPU do teu ordenador. Isto require instalar os controladores apropiados NVIDIA CUDA para GPUs NVIDIA e engadir un flag durante a execución. A experiencia pode variar segundo o hardware. Aqueles que teñen GPUs discretas probablemente verán un mellor rendemento que os que usen gráficos integrados. Aínda así, a capacidade de Llamafile para executar LLMs directamente no teu dispositivo significa que non precisas depender de caros servizos en nube. Isto non só mantén os teus datos privados e seguros, senón que tamén reduce o tempo de resposta, facendo que as interaccións de IA sexan máis rápidas e flexibles.